Xornada de cara e cruz na primeira futgal. Vitorias de Puebla e Unión, que seguen na cabeza do grupo 5, e derrotas de Valiño e Taragoña, que se complica a situación. No grupo 2, a Esteirana caeu ante o Boimorto. A 26ª xornada da primeira futgal finalizou con 2 derrotas e 2 vitorias dos equipos da comarca enmarcados no grupo 5. O Puebla superou sen moito problema ao Atlético Cuntis, mentres que Unión tinguiu de vermello o derbi rianxeiro co Taragoña, que se afunde máis no descenso. O Valiño caeu ante o Campo Lameiro e pechou a fin de semana con 2 puntos de marxe co descenso. A Alta colleu un novo encontro do Puebla, no que o conxunto local reafirmou a súa condición de líder. O Atlético Guntis visitou o feudo pobrense, onde non tivo marxe de manobra. Os xogadores de Chofri fixéronse rápido co control do esférico e comezaron a chegar as ocasións. Non houbo que agardar moito para que a afección local celebrara o primeiro gol, obra de Juan García no 19. Hugo Suárez ampliou a renda no 33, 2-0 co que se chegou ao descanso. Na segunda metade, os locais non perdoaron e entre os 68 e 87 marcaron 4 goles máis, que levaron a firma de Pablo Ronquete, Martín González, Juan García e Víctor Molinos. 6-0 final, 22º triunfo do Puebla en 26 xornadas, líder do grupo 5. Segue a súa estela, pero a 12 puntos de distancia a Unión, que se mantén segundo. O Municipal de Vilas acolleu o derbi rianxeiro ante o Taragoña, derbi que se decidiu por detalles. Sabedores da súa crítica situación, os xogadores de Daniel Torrado saltaron ao verde coas ideas claras e contiveron as acometidas locais ata o 40, cando o árbitro subiu un penalti favorable á Unión. Javier Pouso non perdou e adiantou os vermellos e no regreso no descanso no 59 repetiu para poñer o que sería o definitivo 2-0, a pesar dos intentos do Taragoña por igualar o derbi. O Unión mantense segundo con 3 puntos de marxe co terceiro, o Cordeiro, mentres que o Taragoña afástase da zona da permanencia que ten agora 10 puntos. O que tamén se está asomando ao acantilado é o Valiño, que perdeu ante o Campo Lameiro, rival directo na loita pola continuidade na categoría. O encontro estivo igualado, sobre todo na primeira metade, pero o Campo Lameiro desequilibrou a balanza na segunda. Nada máis regresar dos vestiarios, no 47 os locais bateron a meta do Valiño, que buscou a fenda na defensa rival para poñer novamente as táboas sen éxito. No 71 chegou o segundo tanto da tarde, co que o Campo Lameiro poñía o que sería o definitivo 2-0. Agora os de Cabo de Cruz caeron ao 14º posto e teñen a zona perigosa a só 2 puntos. No grupo 2 a Esteirana tampouco foi quen de puntuar. Os muradáns enfrontáronse ao Boimorto, cuarto clasificado, que amosou sobre o verde a súa superioridade. Aínda non se chegara a media hora de xogo cando os locais tomaron a dianteira e ampliaron a súa diferenza en menos de 10 minutos, cos goles que subiron ao marcador no 32 e no 35. A Esteirana viuse 3 goles abaixo en 35 minutos, golpe do que intentou recuperarse sen éxito. Na segunda metade os visitantes buscaron o gol, soñando coa igualada, pero só conseguiron bater a portería do Boimorto no 70, gol de Godofredo Gutiérrez, 3-1 final que deixa a Esteirana 14º con 7 puntos de marxe co descenso.